Satisfacción en Noia tras a recente adxudicación da redacción do proxecto do futuro centro de saúde. Estes avances na tramitación confirman o cumprimento dos prazos previstos pola Xunta, que agarda poder licitar as obras entre finais deste ano e principios de 2026. A información que nos dan dende a Consellería é que pretenden que, dependendo da entrega definitiva do proxecto construtivo, que a licitación poida iniciarse neste ano 2025, a licitación da execución da obra, ou a principios do 2026. Logo, a construción do edificio terá un prazo de execución de aproximadamente 2 anos e medio, 3 anos, depende das ofertas que presenten digamos, a empresa adxudicataria, co cual traballaríase con ese horizonte de que o centro de saúde poda estar prestando o servicio aproximadamente a finais do 2027 e principios do 2028. O novo equipamento contará cunha superficie construída de 4.200 metros cadrados, na que, ademais de todos os servizos do propio centro de saúde, albergará un punto de atención continuada para toda a comarca. Esa parcela sobre a que se vai implantar ten unha superficie en planta de aproximadamente 1.400 metros cuadrados, con unha superficie construída en torno aos 4.200, que acolle as distintas dependencias e as distintas estancias dese centro de saúde, que ten tamén incorporado o punto de atención continuada para dar servicio non só aos veciños de Noia, sino aos de Outes, Lousame, por todo son en Noia, o sea, para cubrir un ámbito de poboación de en torno a 32.000 habitantes. A parcela na que se empraza dispón ademais de superficie para o estacionamento, na que se prevé habilitar unhas 350 prazas.